Un dos principais retos é o cambio climático. Estamos a ver que cada vez temos eventos climáticos máis inestables, máis difíciles de predicir, e isto pois, favorece o desarrollo de enfermidades no cultivo da pataca. A Unión Europea está a fomentar estrategias sostibles para a produción agrícola, e isto, pois, unha delas é a reducción dun 50% no emprego de fungicidas e de insumos químicos que se aplican no cultivo. Outro dos retos aos que se afronta a agricultura no momento actual, a redución do número de materias activas que se empregan para o control de pragas e enfermidades. Isto reduce o abano de posibilidades de produtos que se utilizan para o control e, polo tanto, repítense e favorece a aparición de resistencias destes fungos aos produtos químicos que se empregan. Outro dos retos aos que se topa a agricultura no momento actual son os conflitos que está habendo no mundo. Como sabemos, o da guerra de Ucrania e o conflito entre Israel e Palestina está a favorecer o aumento de precios nos insumos que se utilizan, e isto fai que a rentabilidade se vexa en moitos casos afectada. Os principais resultados que obtivemos co grupo operativo centráronse sobre todo en aplicar a innovación a este cultivo na Comunidade Autónoma de Galicia. Obtivemos información para aplicar e axustar eses modelos de predicción e así reducir entre un 40% e un 50% o número de aplicacións que se establecen ao cultivo. E, por outro lado, outro dos resultados interesantes foi o de estudar como responden distintas datas de plantación do cultivo na comarca de Alimia. Demos o primeiro paso para o desenvolvemento dunha aplicación informática que nos permita predicir os ataques de fungos e poder axudar ao agricultor na toma de decisións. Un dos resultados máis interesantes foi o de aplicación dos modelos de predicción e creemos que ese é o camiño a seguir investigando na consecución dun modelo de predicción que nos axuda a predicir principalmente mildio e alternaria, que son as principais pragas que lle afectan ao cultivo da pataca. Dentro destes sistemas, intentar integrarlle novidades, como pode ser o emprego da aerobioloxía, intentar intercalar biofungicidas, produtos de orixe natural para combater plagas e enfermidades, ver a súa efectividade, e, sobre todo, o que digo, facer unha investigación práctica no que os agricultores non só sexan os que reciben os resultados, senón os que forman parte da obtención deses resultados. Facer unha agricultura que non só sexa rentable, senón que sexa tamén sostible. O único cultivo que está aportando rentabilidade monetaria aos agricultores da Limia é a patata. Por iso é importante que desde as institucións, desde as distintas administracións que podemos apoiar ese sector se lle dé valor a este tipo de iniciativas. O agricultor sabe, se non sabe, debería sabelo, unha parte importante a hora de comercializar os seus produtos é o consumidor final quere ter a seguranza, quere ser a tranquilidade de que os produtos que están mercando son compatibles cunha defensa a ultranza do medio natural. E isto precisamente é o que vai aportar este proxecto. É dicir, se queremos seguir tendo un mundo rural, se queremos ter un rural sano e cuidado, temos que ter agricultores, iso é indudable. E eses agricultores, lóxicamente, teñen que percibir un beneficio polo que están facendo. Pero, aparte diso, se podemos conseguir que as explotacións agrogandeiras da provincia de Ourense tamén poidan facer gala desa defensa da sostenibilidade a nivel medioambiental, lóxicamente, mellor que mellor. Manexamos unhas 21 hectáreas de pataca e despois, cos outros cultivos que temos para facer rotacións, temos unhas 90 hectáreas, máis ou menos. Nós traballamos 3 variedades, fundamentalmente, as de toda a vida, a Agria, a Kennebec, e despois botamos unha variedade ou dúas máis de industria, que son outro tipo de patacas, pero, non menos productivas, teñen outras características. A colleita media de pataca me depende un pouco da variedade, pero, 45.000 kilos, algunhas 50, pero, a media ronda os 40 e algo. Cada vez estamos máis limitados a nivel de fitosanitarios, estamos máis limitados a nivel de auga, estamos máis limitados polo clima. Cada vez está vindo un clima máis adverso. Hai anos que un pouco mellores, outros algo peores, pero como o ano pasado foi un ano imposible de sacar os cultivos adiante. Pero nas probas que se están levando a cabo, estamos tendo un aforro de fitosanitarios importantísimo. E, con os resultados en colleita que son prácticamente equiparables co tratamento convencional.